Tras a renovación e posta a punto dos equipos, realizáronse as probas para garantir a correcta emisión. A pesar de que xa está plenamente operativa, a radio non abrirá as súas portas ata que o Concello non determine o novo modelo de funcionamento. O importante era arranxar que estuvera en funcionamento. Hoxe por hoxe funciona correctamente. Se fixo unha inversión para o que son todos os aparellos que eran necesarios, e actualizar os que había. Xa se fixeron as probas pertinentes, funciona correctamente, e ahora estamos traballando no que tipo de radio queremos facer. Creo que hai que facelo por fases, sin premuras, para non cometer erros, e estamos traballando en ello. O alcalde informou de que se están a valorar diversas propostas, tanto a volta do equipo anterior como novas fórmulas de xestión. Temos outras opcións e estamos traballando en ambas opcións, e naturalmente que sean as máis ventexosas para o Concello, non só económicas, senón tamén de programación. Por estes motivos non hai aínda unha data para que Radio Boiro volva ás ondas, aínda que dende o Concello confían en que non se demore demasiado.